E imos a ver se esta fin de semana temos algún concerto que mereza a pena e que nos faga vibrar como amantes da música rock. E concerto aquí, home, ou en Culleredo, ou Pretiño, na comarca. Bueno, se temos que coller o coche, pois collémolo o coche, que tampouco pasa nada. Non lo vai contar se hai algo que mereza a pena, como sempre, no nome do rock and roll, Fernando Sampedro, o noso guía musical que o temos sempre de referencia para que nos faga, como sempre fai, boas recomendacións. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días. Pois sí, algo hai. Xa non sei se o decías así con sorna ou... No. Que va, ao contrario. Home, porque temos xa este fin de semana, pois hoxe mismo empeza xa o Son do Camiño, pois o festival máis grande de Galicia. A ver que dirás ti, bueno, pero de rock ten máis ben poucos, sí. Por eso che iba a decir, a ver, non é, como decía a outra, o meu cup of tea, non é o meu estilo. Exacto. Pero bueno. No, hai aí algún esqueje, algunha cousiña. Si alguén quere considerar a Linkin Park rock, bueno, pareceme ben. A ver, eu recoñezo unha cousa, amigo, o primeiro disco de Linkin Park, incluso o segundo, non me disgustan, pero é unha banda que co tempo e conforme fun coñecendo os seus intríngulis, non, sabendo pois que detrás de toda esa promoción que lles fixeron no seu día, que chega hasta hoxe, pois está, bueno, digamos que é unha banda subvencionada que está baixo o amparo da cienciología. Bueno, pois mira que intento sempre separar o artista da súa ideoloxía, non? Pero bueno, hai casos moi flagrantes, non? Evidentemente, neste caso, pois non, bueno, non me convence ese tipo de historias. Pero que decir que todo que a oferta artística da banda pode vir condicionada porque está subvencionada, queres decir, a subvencionan para eso, con ese fin ou algo así. Exacto. Que cosa máis rara, non? É raro eso, non? Bueno, igual que está detrás de certas estrellas de Hollywood, pois Tom Cruise como cabeza máis visible, John Travolta no seu momento de apoxeo aí nos 90, primeiros dos 2000, cando tiña éxito, cando deixou de ter éxito xa non tanto. Que a mellor deixou de ter éxito porque se sacou da manga aquel filme que estaba apoiado pola Iglesia de Cienciología tan raro. Sí. O mellor deixou de ter éxito por eso. Campo de batalla da tierra. Exactamente, sí. Basada nunha novela do fundador da Iglesia da Cienciología, Ron Hubbard, que era tamén escritor de ciencia ficción, e bueno, pois, home, é que eso é un bodrio de proporcións, nunca mellor dito, de proporcións bíblicas e cósmicas. A rumoroloxía di que ten problemas de pelo dende aquela sesións de maquillaxe para caracterizarse así, non? Non me extraña. Que parecía un Klingon, pero bueno. Sí. Bueno, pois por eso digo, si está detrás de grandes producións de Hollywood, pois tamén ten toda a lógica do mundo que este detrás de algún artista no mundo da música, non? Bueno, pois non sabía eso de Linkin Park, yo eso, non o sabía. Pois sí, eu según teño entendido, pois si de feito a nova cantante, pois bueno, se seguichedes un pouco a historia da banda, cando morreu en circunstancias misteriosas, o cantante principal fai 10 anos, Chester Bennington, moi pouquiño tempo, ademais, moi separado de apenas un par de meses, do seu gran amigo Chris Cornell, cantante de Soundgarden, e os dous morreron en extrañas circunstancias, eran moi amigos, din os rumorosos que, bueno, que houve certa conspiración para, bueno, que os dous pues, realmente foron asesinados porque estaban a punto de destapar unha red de pederastia en Hollywood. Eso é o que din as lendas urbanas. Logo, cada un que pense o que queira, pero é unha rumoroloxía que está aí dende aquel momento. E bueno, home, hai artigos en internet onde podedes, se vos interesa ou tedes curiosidades sobre o tema, pois é fácil encontrar artigos
olvidadevos dos que estén escritos en español, porque esos non teñen credibilidade ninguna. Os outros moi, os en inglés igual tampouco, pero parecen como máis serios. Están mellor documentados. Non, o digo en serio, están mellor documentados, ademais, sobre todo eso, non? Logo, vale, poderán ser conspiranoicos ou non, pero están máis traballados. Pois, eso forma parte da lenda. Bueno, pois parte desa lenda negra, se nos teñimos a música, pois xa digo, Linkin Park acadaron moito éxito nos primeiros 2000, sobre todo co seu primeiro disco, cancións que, bueno, xa forman parte un pouco do imaginario colectivo do pop rock deste siglo. Non lo querían vender como new metal, a evolución do heavy metal. Bueno, a ver, a mí sempre me parece unha banda de pop, pop en esteroides, moi ben producido, e resultón, pois sí. Pero bueno, a día de hoxe é unha banda que non me interesa absolutamente nada, non? Pero bueno, que sempre, xa que están, pois mira, se lles bota un vistazo tampouco pasa nada. Está tamén Katy Perry, unha das divas do pop actual. Home, a min Katy Perry non me molesta, me dá igual. Non te molesta. Non, non te molesta, bueno. É curioso. Xa é bastante. Prefería, si viñera, por exemplo, Lady Gaga, estaba ali eu de cabeza en primeira fila. Home, pues sin ser o meu estilo, a verdade que me parece unha artistaza Lady Gaga. Por exemplo, por decir unha, non? Ou Halsey, ou, bueno, Dua Lipa. Bueno, entre Dua Lipa e Katy Perry, casi me fai máis gracia Dua Lipa. Ninguna das dúas me chama a atención. A min, porque a mí me quitas Antonio Machín, me quitas Antonio Machín e xa... a ver, que queres que che diga? Non te rías, Non. Bueno, pois eso, o Son do Camiño, dende hoxe ata o sábado. O sábado xa é un día máis enfocado aos sons máis modernos, contemporáneos, moita electrónica e moito, bueno, non sei se reggaetón, trap, urbanismo deste que se chama agora. Músicas urbanas que lle chaman, sí. Sí, electrónicas varias, bueno, aí xa falo dende a ignorancia. O sábado é un día para botar a correr, literalmente, pero en dirección contraria. Entón, a representación máis roqueira que imos encontrar nos 3 días do Son do Camiño, pois van ser de Molotovs, este dúo de irmáns ingleses que estiveron fai pouquiños meses no Mardi Gras, que están subindo como a espuma. Non confundir con Molotov. Non confundir con los de Gimme, dame todo el power, no. Esos eran outros. Esos anduveron polo Festival da Luz algún ano, por exemplo. Bueno, estos son de Molotovs, dous irmáns, ela, chico-chica, que bueno, cargados de enerxía, cual border collie, no viño, e bueno, pois agora, despois de velos no Mardi Gras, como botaron abaixo a sala, pois os teremos en gran escenario, a unha hora primeiriza, creo que actúan sobre as 4:30, 5 da tarde. Bueno, será un set cortiño, pero podedes estar seguros de que van derrochar actitude. Mira, pese ao noviños que son, que 18 e 20 anos, os dous irmáns Cartridge xa levan pois como 700 concertos no seu bagaxe como de Molotovs, e polo que podemos ver xa aquí fai uns meses na Mardi Gras, están perfectamente rodados pese á xuventude. Así que esa é a apuesta máis xenuinamente roqueira que haberá nos 3 días do Son do Camiño. Pero bueno, que si non sodes de grandes festivais, non vos apetece metervos na voráxine do Monte do Gozo, aí, bueno, que a logística, pois, home, non é sinxela, hai que camiñar moito, cansarse moito, torrarse o sol, a bebida é cara, bueno, xa se sabe esas cousas que pasan nos festivais, non? Pero, que non decidides metervos aí? Pois hai alternativas, home, hai alternativas. Pois mira, así, do que podemos chamar cultura pequena,
pois temos o sábado, mira, no Mardi Gras, por exemplo, sin ir máis lonxe, está Salomon Gras, ainda falamos deles, fai un par de semanas, porque tamén estiveron actuando no Chicken Run lucense, e agora pois fan a súa visita de rigor o Mardi Gras. Evidentemente non elexiron a mellor data, xa neste mes de xuño, senón os que non son do camiño, pois están na praia ou vendo o mundial ou nas verbenas de verano, que xa tamén xa deron comenzo e as hai por todas partes, non? Entón, pois non entramos na temporada baixa das salas, podemos decir. Claro, porque agora os acontecementos restan público, como decimos sempre, non? Exacto. Pero bueno, mira, ainda que sexa pues, para 50 persoas, 50 elexidos, que terán sempre o bo gusto de acercarse ás salas a un concertiño, non? Salomon Gras, banda galega, residente en Vigo, con Mauro Comesaña, batería de Soul Jacket nas súas filas. É unha banda que tamén está crecendo paso a paso, xa van a disco por ano, levan 2, agora o terceiro xa o están preparando, ademais baixo a produción de Pablo Van de Poel, o líder musical de The Wolf, unha banda que está estes días tamén no Azkena Rock Festival en Vitoria, que é outra das grandes citas roqueiras do ano a nivel nacional en Vitoria, o Azkena, pero bueno, xa queda máis lonxe. Un pouquiño, sí. Sí, pero, bueno, eu fun 13 anos o Azkena, pero ti eres un entusiasta, Nos, sí. a mellor, estamos en unha edad. Eu xa estou intentando jubilarme dos festivais, pero pouco a pouco. Pero de eso se quita un ou non? De eso sabe un? Sí, que chega un momento en que chas paga o corpo, Claro, a ver, estamos falando de que é un vicio, vamos a decir, sano, o de ir a escoitar música, a non ser que, claro, que te poñas ao lado dos altavoces e te quedes sin orellas, pero, a ver, hai vicios peores, pero claro, vicio caro, e aparte, o de ir por aí de viaxe e os horarios, o mellor sí que pasa factura, ou non? Sí, claro que pasa, evidentemente. Cando tes 30 ou 40, bueno, pois tamén, evidentemente, 3 días de festival é un tour de force que che deixa baldao, teñas a idade que teñas. Entón, pois, claro, canto máis maior vayas, pois hai que tomar tamén a experiencia con máis calma. Pero bueno, eu estou un pouco cansado de multitudes, por eso sempre recomendo as salas, non? Neste caso que estamos a falar, pois, o sábado, pois, mira, temos a Salomon Gras, o domingo podemos ir a dar un paseo longo ata Ourense, porque ademais de maneira gratuita, ali na Plaza Maior de Ourense, actúa auspiciado polo bar Trampitán, que está movéndose moitísimo en Ourense, bueno, digno de admiración. Bueno, é un bar céntrico na plaza, pois como imagínate que aquí calquer bar de María Pita, non? Lle dá por organizar concertos, contando co apoio do Concello, evidentemente, porque é unha plaza pública, pero ten unhas escalinatas xusto ao lado do bar, na plaza preciosas, e a banda actúa abaixo, na plaza, e a xente se pode sentar nas escalinatas, ou estar de pé, bueno, a modo de gradas, como se estiveran nun festival. E, bueno, a verdade, o entorno, pois, é precioso, non? Mira, como se o fan aquí nas escalinatas de María Pita, nestas laterais que van dar ao cuartel da Tocha, pois unha cousa parecida. É o que faga ali no Trampitán de Ourense. Este domingo reciben a Matt Pascal and the Stomps, que é un trío italiano liderado polo guitarrista virtuoso, xoven, Matt Pascal, que, bueno, está captando tamén moita atención con cada lanzamento que fai da prensa e do público a nivel europeo. E, bueno, pois é un pequeno luxo, non?, que toque no Trampitán, bueno, na plaza, pero xa digo, é o Trampitán quen
quen xestiona todos eses concertos con Elvira Cidre ao frente bueno, eu xa tiven o placer de estar ali e a verdade é unha maravilla o que teñen ali montado e que siguen con maior ánimo do mundo, non? Mentras o alcalde Jacome lles deixe facer concertos ali na plaza entón todo vai ben, por eles non vai quedar. A ver se non cambia de opinión. A ver se non cambia. Ou entra o día de mañá, entra outra corporación e se vai todo o garete. Bueno, Non tamén, sei, claro, esperemos que non. Vale. Esperemos que non. Bueno, de momento podemos disfrutar mira, dun paseiño ata Ourense, ainda non fai moito calor. Bueno, se o fai aquí, imagínate aló, Non, xa, pero bueno, ainda non estamos en plena canícula, non? Ademais, bueno, o domingo é o día que empeza o verán, non? Pois, é o día 21. Pois mira, podemos recibilo con dando unha voltiña ata Ourense disfrutando así a partir das 8 de Mat Pascal and the Stomps, o aire libre, tomando ali un refrigerio que, pois, home, a mí me parece un plan francamente atractivo, é roqueiro, se non o coñecedes, un virtuoso da guitarra, blues rock, que bueno, que vai ganar uns cantos novos fans este domingo en Ourense. Bueno, pois son boas recomendacións as que temos desta volta, Sí. E xa para finalizar, pois o martes, día de San Xoán, que aquí xa se sabe que se celebra o grande, xa creo que é festa de interés turístico nacional, internacional, ou non sei. Eu que non me gustan as sardiñas nin o viño. Entón, hai alternativas. O Mardi Gras ten a nova visita, recibe de novo os Ravagers, banda de Baltimore, esa terra de donde de Estados Unidos, donde se desenrolaba a serie de Wire, por exemplo, donde o seu fillo predilecto, entre comillas, enténdase a ironía, é John Waters. De feito, casi prácticamente todas as súas películas están ambientadas en Baltimore. O mellor por eso non é fillo predilecto. Igual, por eso, sí. Pois, dende esa cidade chega, xa por terceira vez aquí a Coruña, 3 anos consecutivos, Ravagers, unha banda de punk rock, como Deus manda, non? Con actitud, vestidos de coiro negro, cancións rápidas e potentes, adrenalíticas, que nos poñen as pilas a deixar. Bueno, é compatible coas sardiñas, porque os Ravagers terminarán pois sobre as 12 da noite, máis ou menos, 12:30, o sea que despois ainda podemos ir por aí a degustar unhas sardiñas o que lle apetezcan. Así que non é excluinte da celebración de San Xoán, é simplemente un complemento roqueiro a esa noite. Así que, ademais, mira, empezaron a súa xira europea a semana pasada, pois nunha das primeiras datas da xira, non sei se a primeira ou a segunda, en Bruselas, concretamente, pois foron víctimas dun roubo, lles entraron na furgoneta de xira, lles levaron o merchandising, xa me dirás ti para que quere alguén, pois non sei, 200 camisetas dos Ravagers. Pois sí. Para poñer a venda en internet, porque outra cousa. Lles levaron tamén material musical, 2 amplificadores, tamén algún instrumento, non todo, pero sí parte do backline, do equipo que tiñan na furgoneta, non? Xa conseguiron outro, a xira seguiu adiante ese primeiro día con material prestado de outra banda en Bruselas que, bueno, que soe suceder nestes casos, non? Que entra a solidaridade de algunha banda local que che presta o material para sair do apuro ese día, bueno, xa ten pasado aquí en España, que eu saiba en Coruña nunca pasou a ninguna banda. Si lle pasou a un músico local, recordo fai 3-4 anos, pero ademais foi polo día. Recordo que el contaba na prensa que tiña o coche, tiña
tiña unha guitarra acústica, uns pedales, un amplificador, tal. E foi o roubo, pois foi ás 4, 5, 6 da tarde, no parking da Torre de Hércules, nos campos da Torre. Bueno, un sitio curioso, non? Bueno, pois ali lle roubaron. Logo xa digo, de todas as bandas que veñen semana tras semana a actuar aquí ás nosas salas, que eu saiba, nunca se produciu afortunadamente, ningún roubo, non? Si en outras cidades como Madrid, Barcelona ou Sevilla coñezo casos de bandas, incluso bandas amigas, non, cercanas, que foron víctimas destos tristes acontecementos, porque hai que ser desgraciado. Si xa hai que ser desgraciado para roubar ya unha banda que norteamericana que está en xira, que todo ese material prácticamente é alquilado, que non se están facendo millonarios, ni moitísimo menos, cunha xira europea, é que hai que ser mal nacido, de verdad, para roubarlles o material. Pero bueno, en fin, así está o mundo e así yo contamos aquí tamén. Bueno, así que mira, si queredes, se vos gusta o rock de verdad, pasadevos o martes pola Mardi Gras, a disfrutar dos Ravagers, para botar unha man, pois, se lles comprades un disco ou unha camiseta, pois quedarán ademais super agradecidos. Lles estades axudando a paliar un pouco esas perdas que sufriron en Bruselas. Así que Ravagers, decía eu que os podemos escoitar e así tamén nos vamos facendo unha idea e vamos con máis ganas, non? Pois veña, pois que así a primeira canción que se me ocurre, un dos seus pequenos hits, digo pequenos porque non son nada en todas as emisoras, por desgracia, pero aquí en Radio Culleredo sí. Claro que sí. Así que, pois mira, vos deixamos xa para que vos animedes o martes 23, San Xoán, Mardi Gras, non haberá sardiñas, pero haberá rock and roll, do bo. Ravagers, dende Baltimore, con trallazos, con pildorazos tan espectaculares como este Down That Road. Pois así con adrenalina despedimos. E despedimos ata semana que ven aínda, Exacto. A ver se chegas, porque tanto asetreo e tanta música non sei eu, non sei. A ver se vai recuperar. Igual me secuestra a cienciología ou non sei, calquera cousa. Vale. Pode ocurrir calquera cousa. Eso sí. Fernando, ata semana que ven, grazas. Ata semana, bo fin de...